Boas noites. Nos últimos tempos, os roubos en vivendas son relativamente frecuentes. A Policía Nacional ven de constatar que as bandas que actúan na provincia soen estar formadas por 2 ou 3 persoas e case sempre de orixe estranxeira. Son bandas itinerantes que se instalan uns días na provincia, cometen varios roubos e marchan sen deixar pegada. Este tipo de grupos son os culpables dos roubos ocorridos no último medio ano, casos nos que os ladróns desvalixaron varias casas en zonas como a Louzaneta, Bosende, Santa Comba, Piugos ou Castelo. Segundo publica hoxe El Progreso, a Policía Nacional di que estes grupos itinerantes están xeralmente formados por estranxeiros, case sempre de países do oeste e de Sudamérica. A forma de operar é sempre a mesma. Soen agardar a fin de semana e actúan case sempre de noite. Son ladróns que chegan, rouban e se van. Ademais, xeralmente non investigan as casas nas que actúan e se ven complicacións, marchan. Tampouco soen ser agresivos, xa que coñecen a legislación española e saben que hai unha gran diferencia entre un roubo con violencia e unha sustracción. Segundo a policía, aquí actúan células pouco numerosas de 2 ou 3 persoas e soen actuar sobre todo en casas do extrarradio. Por iso, os axentes pídenlle á poboación que pase a chave sempre que saia da casa, aínda que sexa durante uns minutos. Para evitar a actuación destas bandas, a Policía Nacional aumentou o número de controis preventivos, medida que ademais lles permitiu facer varios arrestos. Os 4 radares fixos da cidade detectaron o ano pasado unha media de 6 infraccións ao día. Das máis de 2.200 sancións impostas, case 900 correspóndenlle ao radar que está ubicado en Infante Elena. Ao longo do ano pasado, os 4 radares fixos que están en servizo no centro urbano de Lugo detectaron 2.249 infraccións por exceso de velocidade, unha media de 6,1 por día, que supuxeron uns ingresos para as arcas municipais en período voluntario de 159.300 euros, segundo publicou o xornal El Progreso. O radar que cazou a máis condutores circulando a máis de 50 km por hora foi o que se atopa na avenida Duquesa de Lugo, fronte ás piscinas municipais, que pillou a 890 infractores. Seguiulle o que está na Ronda da Muralla, á altura do barrio do Carme, con 766. Os outros 2 dispositivos xeraron menos ingresos. O da Ronda, que está fronte ao edificio administrativo da Xunta, detectou 359 infraccións por exceso de velocidade, e o da Avenida de Madrid, que o ano pasado non funcionaba todos os días porque se turnaba co de Duquesa de Lugo, 234. Compre recordar que na Ronda da Muralla, desde o pasado día 8, está prohibido circular a máis de 30 km por hora. Dende o goberno local xa advertiron de que non avisarán os conductores desde cando comezarán a sancionar os 2 radares fixos situados nesta vía. E do total de condutores multados, só 173, o 7,7%, recorreu a sanción. O condutor do choque mortal ocorrido o pasado venres na estrada de Ombreiro non ten carné de conducir. Segundo publicou esta fin de semana El Progreso, o mozo que segue na UCI xa sufrira tamén feridas graves noutro accidente ocorrido hai anos. O condutor do accidente que o venres lle custou a vida, unha moza de 19 anos de idade, ten o seu nome 6 vehículos, a pesar de que presuntamente non sacara nunca o carné de conducir. Entre os vehículos da súa propiedade figuran coches, entre eles o Renault Megane co que tivo sinistro, así como motos e quads. O mozo de 28 anos continúa ingresado na unidade de cuidados intensivos do ULA en estado de extrema gravidade, xa que as lesións que sufriu no sinistro afectaronlle a varios órganos. O mozo xa estivo ingresado na UCI hai 5 anos a consecuencia dun traumatismo craneoencefálico que sufriu noutro accidente de circulación. Naquela ocasión viaxaba como copiloto.
O accidente de tráfico sucedido a primeira hora da mañá do venres provocou a morte dunha moza lucense e deixou o condutor en estado de extrema gravidade que, segundo as primeiras informacións facilitadas pola Garda Civil, carece de permiso de conducir e, ao parecer, o coche tampouco tiña seguro obrigatorio. A Garda Civil investiga as causas que provocaron que o coche no que viaxaban se saíse da estrada e emborcase para ir a chocar con tal violencia contra un árbore que os ocupantes tiveron que ser rescatados polos bombeiros. O resultado, a moza morreu no acto. O accidente sucedeu un pouco antes das 9 da mañá do venres. A policía local recibiu o aviso de que un coche se accidentou nun tramo da estrada que vai de Orbazai a Ombreiro pasando por Adai, polo que deu aviso á Garda Civil e a Urxencias. Cando chegaron os axentes, puideron comprobar que un Renault Megane branco se saiu da calzada e, tras emborcar e dar varias voltas, estrelouse coa parte do teito e con gran violencia contra unha árbore. O vehículo de feito quedara boca abaixo e apoiado contra o tronco e o teito prácticamente afundido. Segundo puideron comprobar os axentes, nin o condutor nin a moza levaban postos os cintos de seguridade, o que agravou as consecuencias. A Garda Civil puido comprobar posteriormente que o condutor carecía de carné de conducir, xa que nunca o sacou. O único que hai ao seu nome é unha licencia de condución de ciclomotores. O coche, un Megane matrícula da Coruña e con 20 anos de antigüidade, era da súa propiedade, pero carecía do seguro obrigatorio. Os axentes sospeitan que nestas circunstancias o condutor elixira esta estrada como xeito de evitar a Nacional Sexta e outras vías principais e con elas os posibles controis. Hai que ter en conta que o condutor do vehículo ten o seu domicilio nunha parroquia próxima a Ombreiro pola estrada cara a Friol, polo que coñecería a perfección esta ruta e as distintas pistas que cruzan toda a zona. A Garda Civil xa detectou noutras ocasións o uso destas rutas alternativas para evitar os controis, aínda que non é fácil usalas con eficacia se non se coñecen ben. En clave municipal, hoxe os populares denunciaron demoras na devolución dos cobros indebidos nos recibos da auga. Segundo a edil Ana López Pombo, isto débese á falta de persoal. Estudiamos todos os meses o informe que se remite á Comisión de Queixas e Suxestións e a verdade é que é un termómetro moi revelador porque aí podemos ver cales son os servicios municipais que non funcionan e caros cales os lucenses presentan máis queixas. E vimos notando que dende fai uns meses hai unha serie de sucesivas queixas relacionadas co que é a lectura basicamente dos contadores de auga, supostamente por consumos demasiado altos, según os consumidores, consumos indebidos, pero, bueno, creemos que é algo que, independientemente deso, de que despois se demostre que o consumo é ou non o correcto, si é certo que hai unha demora importante no que supón a devolución desos cobros indebidos da parte que despois devolve o Concello. E isto, basicamente, nos denunciamos que corresponde ao desmantelamento que fixeron os socialistas do servicio de augas. Por exemplo, ahora vemos que hai dúas vacantes no que son as plazas de administrativos e, claro, o persoal que hai non dá abasto, non dá feito e isto supón unha demora na devolución deses recibos. Ademais, hai 5 persoas para a lectura de contadores, pero tamén volvemos un poquinho o mesmo, son insuficientes, sobre todo porque cando hai unha baixa non hai quen cubra esa vacante. Entonces, bueno, isto realmente leva descontento dos lucenses e habería que solucionalo. E tamén vemos que unha queixa que repite unha denuncia que fixemos dende o Grupo Popular en outubro de 2016 é sobre o estado dos canís. Concretamente, no canil de Fingoi, os veciños denuncian o mesmo que fixemos nós xa naquel mes, que hai uns socavóns demasiado grandes, con peligro de que un can meta ali unha pata e poida romper ou incluso unha persoa. Xa no seu día nos denunciamos que incluso neses socavóns están á vista cables ou que poden ser tuberías e que, vamos, que é fundamental e prioritario que o Goberno manteña os canís nun correcto estado. O Servizo da Auga tamén centrou hoxe as queixas de Lugo Novo. Para o seu voceiro, Santiago Fernández Rocha, é imprescindible, debe facerse un estudo dos custes deste servizo.
Dende 2012 non se fixo ningún estudio de costes do servicio da auga, non? En aquel momento o déficit que tiña este servicio era do 37% e é evidente, polo tanto, que é necesario, é fundamental, antes de acometer calquera reforma, facer un novo estudio de costes. Isto é o que vamos a pedir cara ao próximo pleno. Ademais, creemos que é fundamental un regulamento, posiblemente seña unha das únicas cidades deste país que non ten regulamento da auga para conocer, de alguma maneira, cales son os dereitos e deberes entre a ciudadanía e o Concello referente a este servizo. Parecenos, polo tanto, dúas medidas claves para, a partir de aí, cometer unha reforma en serio deste servicio. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nos minutos con toda a información deportiva. Así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Ou si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Victoria do Club Deportivo Lugo ante o Mirandés que devolve aos lucenses a loita polos postos de play-off. Intentando trabajar para sacar los 3 puntos y hoy el trabajo ha dado los frutos, ¿no? Y contento, feliz. Bueno, también hay que tener en cuenta que tenemos un equipo enfrente que también viene con necesidades y con 2-0 se ven en las últimas, echamos balón arriba y te apretan y al final pues... Pero bueno, suerte hemos metido 2 goles, hemos llegado a los últimos minutos finales apurados, pero bueno, se ha ganado y todo contento. No, ha sido una buena jugada desde atrás y luego me la da muy bien Fede y bueno, veo a Jordi, intento meterle un buen pase y con fortuna ha sido gol. Lo más importante, lo que vale es el gol. Al final si hace la jugada y no sale gol, no vale para nada. Lo más importante es el gol, como te digo. Creo que después de Sevilla, que nos empataron en el último minuto, en Valladolid, el otro día en Mallorca, que el equipo jugó bien, necesitábamos 3 puntos para llegar a la afición porque se lo merecían de tanto tiempo vernos sufrir, como dices tú, los últimos minutos, había que mejorar eso. También nos pide madurez, ¿no? En esas fases finales, cuando te ves apurado, intentar rebajar un poquito el ritmo del partido. Al final también entra eso en el fútbol, pero bueno, como te digo, a partir de eso han bajado también el ritmo ellos y hemos podido ganar. Sí, por fin sí, muy contento y sobre todo después de ganar vas con más tranquilidad y con buena sensación. El otro día en Mallorca estuvo el segundo, no hablamos nada de minutos. Yo el lunes viajo por la mañana, llegaré ahí sobre las 6 y ya sobre la marcha imagino que me dirán lo que hay. Pero ir ahí, intentar hacer una buena concentración, buenos partidos amistosos, ahí deja huella para que luego pues, que me pueda llamar más veces. El club me ha puesto la facilidad de poder ir con mi país, saben que me hace mucha ilusión y también sabe que aquí hay compañeros que me pueden suplir a la perfección. A ver, sabemos que era un partido difícil, pero el equipo no sufrió tanto como pensábamos, pero la verdad que estuvo muy bien el equipo. A ver, el gol nos hizo pensar muchas cosas, pero el equipo estuvo muy bien hasta el último minuto. Y nada, hicimos las cosas bien y por suerte tuvimos la victoria. Sí, la verdad que tenía muchas ganas, tenía pocos minutos y bueno, los pocos minutos que me vaya dando el entrenador hay que aprovecharlo. Sí, muy contento por los minutos que me dio y vamos a seguir trabajando para que el míster me vaya dando más minutos en el campo. Me pareció muy bien, la gente te apoya mucho, hay que trabajar duro porque con el apoyo de ellos te sentís más cómodo y a gusto en el campo. No, nosotros vamos a seguir entrenando, trabajando duro y pensar en el siguiente partido y solo pensar en la victoria, que es lo que queremos. Sí, a ver, yo juego más por la banda, pero la cosa es jugar, el entrenador me está probando en los entrenos también delantero centro y lo importante es que me dé minutos y que juegue en la posición que quiera.
Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, deica mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.